Cada vez hai menos zapateiros e iso que a reparación de calzado é un servizo con elevada demanda. En toda a provincia de Ourense apenas quedan unha vintena deles, máis da metade concentrados na cidade. Hai comarcas enteiras que non dispoñen deste servizo. Mingos colleu o relevo cando se xubilou o último zapateiro de Verín. Antes había 5, pero todos foron pechando. Agora dalle servizo a unha ampla contorna. Veñenos da zona de Viana, da zona da Gudiña, da zona de Sanabria, incluso veñen aquí ao Hospital a Verín. E no momento que van ao hospital, pois reparamos os zapatos. A carga de traballo obrigouno a buscar axuda. Agora ten un empregado que, máis que iso, é un amigo, Pedro, un antigo camioneiro reciclado en zapateiro. Un chollo é bricolaje. Hai que ser un pouco mañoso, claro. Non pode ser un chafalleiro, pois moito bricolaje que sea, tens que ser un pouco curioso. Hai que arreglar zapatos, hai que ter cuidado de non estropealos. Reméxense en poucos metros cadrados repletos de instrumentos. Esta máquina redeseñouna el mesmo, sustituindo a manivela por un pequeno motor. Esta bamba, o que lle pasa é que ten aquí unha costura, bueno, é un casi nada, hai nas que veña moito máis, entón o que facemos é repasamoslo todo. Reparan bolsos e cintos, pero o negocio principal está no calzado. Aquí che, para estirar? Sí, para estirar, non para tirar. O que máis facemos é cambiar tapas, filis, pegaos, e despois cosidos, bolsos, a verdade que bolsos tranos bastante, cambiar cremalleras. En toda a provincia de Ourense quedan unha vintena de zapateiros e a maioría están na cidade.